Bueno, pues una semana un poco diferente debido ás festas do Nadal e entón voltamos o traballo o mércores e bueno, pois dende o mércores ata hoxe con normalidade, todo mundo adestrando, ca excepción de Kendall, que empezou a facer traballo da man de Tomás e da man de Rubén para ir pouco a pouco preparándose para voltar o equipo, o resto dos xogadores con normalidade. Sí, home, cada día que pasa é un paso adiante que el dá, porque lóxicamente, como ben sabedes, ven de estar, bueno, pues 5 ou 6 semanas parado, e entón pois cada contacto de novo co balón, co equipo, pois axúdalle. Entón, bueno, vai no camiño e vai para adiante. Sí, bueno, hombre, para facer 90 puntos hai que facer moitas cosas ben tamén, ¿no? Entón, no aspecto ofensivo, quitando mellor momentos puntuales, pues penso que estivemos ben e bastante ben, ¿no? Exceptuando, como chego, momentos puntuales, como foi a atacazona ou alguna perda, bueno, que non deberíamos ter. E dendo punto de vista defensivo, bueno, penso que o traballo é mellorable sen ningún tipo de dúbidas. Despois de velo, pues, sigo a pensar o mesmo. Fixemos cousas ben, pero penso que o equipo por aí ainda ten moita marxe de mellora. Sí, ao final os partidos na Liga Endesa, e isto non é unha opinión, que é un feito, gáñanse e pérdense por 3 canastas. Entón, a importancia de cada detalle é básico, non? Eu estou contento de que compitamos, de que cheguemos os partidos vivos, de que teñamos opcións de ganar. Dos últimos 3 gañamos 2, non? E vimos de perder con Manresa, que leva 8 victorias, non? Que é un equipo que é moi ben dotado técnicamente, tácticamente, e xoga moi ben. E penso que estamos nunha boa liña, pero os adestradores sempre somos ambiciosos, igual que os xogadores, e queremos facer o mellor porque ademais temos esa capacidade de mellora. Pois sí, que é suficiente, claro que é suficiente, pero para gañar o Palau hai que facer moitas cousas ben, ¿no? Moitas cousas ben, como cando xogas cun transatlántico do nivel que é o Fútbol Club Barcelona, ¿no? Pero sí que estamos capacitados para gañar, claro que sí. Sí, dende o punto de vista defensivo é un equipo con moitísima solidez, porque están moi dotados, ¿no? Un contra un, teñen moita potencia física, tanto no xogo interior como no xogo do perímetro, pero hai que destacar e hai que facelo, que son un equipo que traballa arreo, non escatima ningún tipo de esforzos, e todos os xogadores, o primeiro e o último, tanto os que salen como os que non, traballan moitísimo, dos equipos que mellor defende desta liga, e aí cimentan gran parte do seu éxito, porque logo ofensivamente é un equipo, como non pode ser de outra forma, con moita calidade individual, pero o que eu destacaría máis é o esforzo, tanto individual como colectivo, que fan no aspecto defensivo. Sí, home, hai moitos xogadores novos e en postos importantes, outros xogadores que xa estaban pero que viñan de estar mancados prácticamente toda a temporada pasada, e seguro que co paso do tempo irán a máis. Como ben dicías onte, unha boa mostra, non? A segunda parte que fan onte, dende o punto de vista defensivo, é espectacular. Pois hai que meter moito, hai que ter moito acerto dende o punto de vista ofensivo, e logo penso que é básico e non regalarlles nada. Un equipo que a súa transición ataque de defensa-ataque é velocísima, das mellores de Europa, diría eu, e entón o que temos é que non regalar nada maiores. É normal perder un número de balóns durante os encontros, como ya caeza todos os equipos, pero
cada regalo que lle fagas ao Barcelona vai no pagar, no? Entón temos que ter control, temos que ter control no noso ataque para ser mellores na nosa defensa. Sí, vamos baixando, pero ainda temos unha ratio demasiado elevada e sobre todo aquelas que moitas veces nacen fruto do... Bueno, non sei, non vai a souber a porqué, non? Pero sí que é unha asignatura pendiente para nós. Pois, feliz ano a todos.